Sabe. Sabe, ¿no? Por favor, vale, señorías, prévolles, respeten os turnos do debate e non dialoguen entre vostedes. Está vostede no uso da palabra. Estou no uso continúe, da palabra, continúe, falando, e por favor, non... Eu non sei que delito cometín por falar. Entón, vostedes tuveron a honra de batir no ano 2014 un récord en de que hai serie histórica que baixar neste país a poboación ocupada de 1 millón de persoas. Vostedes no ano 2014 tuveron tamén a honra de que a poboación activa neste país descendeu 1,3% de 17.100 activos e evidentemente esas cuestións axudan moito a mellorar as tasas de desemprego. É evidente que vostedes non crean emprego, non teñen proxecto para este país, non crean emprego, aínda que sí que expulsan a moita xente deste país e, polo tanto, poden incluso ata presumir das melloras da tasa de desemprego. Pero non veña contando aquí que vostedes foron quen de crear emprego. Tamén o índice de producción industrial, xa que vostede foi consellero de industria nestes últimos anos, durante estes anos de goberno Feijó, houbo 52 meses de índice de producción industrial negativos e só 33 positivos. 52 meses de prácticamente vostedes durante todos estes anos houbo anos enteiros de descenso mensual un tras outro de índice de producción industrial e agora é certo que nos últimos meses están empezando a ser signos positivos, é normal, algunha vez teremos que tocar fondo, pero ainda así os niveis de incremento non chegan a ser análogos aos niveis de crecemento dos anos anteriores. Por lo tanto, xa se dixeron aquí tamén os datos de emprego industrial, da destrución de emprego industrial que provocaron vostedes, ainda que sei que o señor Arias me vai a decir que é producto da inercia heredada, xa sei, pero destruíron un 22% do emprego industrial, non sei se últimamente algo recuperado, pero non baixando do 20% da destrucción. Vostede volve a falar do plan estratégico no orzamento e volven a falar do plan estratégico de Galicia e da aposta pola innovación. Ben, xa tivemos outro plan estratégico de Galicia elaborado polo goberno Feijó, 2010-2014. No ano 2010, a Xunta, en Galicia se investía o 1% do PIB en I+D+I. O Plan Estratégico de Galicia apostaba por elevalo a 2014 o 1,5% do PIB. Ben, todos sabemos que no ano 2014 a aposta pola I+D+I deste país era do 0,86. Polo tanto, que credibilidade van a ter vostedes cando falan da súa aposta por I+D+I, por innovación? Que credibilidade van ter vostedes? Igual que tamén, que credibilidade van a ter uns orzamentos dunha consellería a de industria que tivo nos últimos anos unhas execucións entre o 55% e o 61% de execución, con niveis de execución do IGAPE do 22%, da Axencia Galega de Innovación do 64% e programas de mellora e fomento da empregabilidade de execucións do 32%. Vostede fala da mellora e fomento da empregabilidade. O incremento, se os datos non me fallan deste programa, é de 3 millóns de euros. Esa é a súa aposta. Tampouco se lle escoitou ninguna medida especial para acabar con un dos grandes problemas que ten este país, que é os parados de larga duración, que, cando vostedes chegaron, estaban nun 14,8% e hoxe están perto do 40%. Persoas, sobre todo, maiores de 45 anos. Que medidas teñen vostedes para fomentar o emprego para estas persoas? Cando vostedes chegaron tamén, o paro xuvenil era do 21% e hoxe está no 48,5%. Por iso, siguen saindo riadas de mozos e mozas os estranxeiros a buscar as oportunidades que vostedes aquí non lle dan. E non sei canto me queda de tempo, me gustaría sabelo. Un minuto e medio. Ben, xa que vostede falou da lei de medidas, gostaríame que me aclarara na lei de medidas que pretenden, e despois direi a miña opinión xa que non me dá tempo, co artigo 30
tratamento das solicitudes de potencia eléctrica dos operadores económicos en solos industriais, que di que para determinar a previsión de cargas das líneas de distribución e das instalacións eléctricas nos novos desenvolvementos de solos de uso industrial, a ratio de electrificación mínima de referencia con carácter xeral será de 25 vatios por metro cuadrado de parcela neta. As solicitudes de maior potencia eléctrica realizadas polos operadores económicos adquirentes deste solo correrán a cargo dos mesmos, debendo pagar polos reforzos necesarios exclusivamente a diferencia entre a potencia mínima sinalada e a solicitada. Que pretenden con isto? Non sei se é fomentar tamén a economía productiva e tamén as modificacións que vostedes meten así de tapadillo, que vostedes nin siquiera dixo, sobre no artigo 41, sobre a aplicación do dereito privado aos contratos relativos á promoción, xestión e transferencia dos resultados da actividade de investigación e desenvolvemento e innovación, sin consultar coas universidades e sin ter en conta a opinión das universidades expresada tamén en alegacións á Lei de Medidas Fiscais dos orzamentos de anos anteriores, que, según nos comentaron, xa este ano ni siquiera as fixeron para o caso que lle fan teñe motivación. Que me explique, debe rematar, señor Sánchez, cal é o sentido destas dúas cuestións, aínda que tamén tiña máis na segunda intervención. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Sánchez. Polo Grupo Socialista, señor Losada.